É certo que entramos no programa buscando aprender como levar o teu negocio, buscar como mellorar ou aprender persoas que teñen unha experiencia xa acumulada, é que estas desgraciadas circunstancias variou moito. Creo que traballou máis comigo, máis como psicólogo, máis como un titor que me axudara a seguir de pé. Realmente penso que me están axudando a seguir adiante, a seguir formando parte ou a seguir o meu proxecto en pé. Eu tiña unha cafetería, nós nos especializamos en temas de café, tiña unha receta aparcada desde hai 2 meses, unha receta que levaba buscando desde hai 2 anos, que é o café turco, por apatía, por frustración, polo que fose, non atacaba. Levaba 2 meses ca cafetera no local, non daba, traballado nela, non daba, e foi el que de alguma maneira, que me obligou ou que me animou a facelo, incluso chamándome o día seguinte: mañán vas a preparar a receta, pasado vou te chamar. De feito, fixo, cumpleuno, tiña que mandar unha foto, de feito, de que o fixera. Quero dicir, foi un punto de inflexión para min de superar unha situación que se me estaba facendo bastante costa arriba, o da apatía, o da frustración, o da incertidumbre, o de se merece a pena seguir, se non merece a pena seguir. En este caso, Fernando creo que me axudou, quero dicir, se hoxe estou aquí sentado con vos, é gracias a él, realmente gracias a él.